Nada menos que 168 mulleres do rural se reuniron o pasado venres na Barrela na xuntanza anual da asociación que agrupa a mulleres deste ámbito no municipio de Carballedo. Actualmente integran o colectivo denominado a xuntanza e presidido por Isabel González 308 socias, dende as mozas continuadoras ata as máis veteranas da actividade agrogandeira ou residentes no rural. É a asociación máis grande da provincia de Lugo e penso que de Galicia tamén. En Asociación de Mulleres Rurales penso que somos a máis grande que hai. Isto non é fruto de chegar a encher. Fai xusto o 22 de maio deste mes, 8 anos, no 2006, que nos reunimos entre 8 mulleres, que tiñamos inquietudes, porque éramos todas persoas do campo e sabíamos o que conleva o estar aí nesa vida rutinaria, que non hai sábados, nin domingos, nin vacacións. Entón dixemos, vamos facer algo, que por lo menos podamos ter un contacto entre nós, facer actividades. Entón eu dei 31 anos ordeñando vacas, dedicándome ao que é o campo e elevando a casa, que é o que facemos as mulleres do rural, cuidar aos nosos fillos, aos nosos enfermos e, a parte, levar as explotacións, que eu penso que a carga máis importante recae sobre as mulleres. Unhas mulleres que tiñan e seguen a ter inquedanzas. Nun primeiro momento foron 8 as que arrancaron co proxecto en 1996. Despois da primeira reunión na Barrela, tiñan claro que querían cambiar as rutinas e facer algo polas mulleres, polo que decidiron constituírse e rexistraron a asociación. Somos unha executiva e fomos as que tomamos a iniciativa, pero iso non quere dicir nós somos unhas socias máis, é altruismo puro e duro, poñendo máis ben, nós somos unhas socias calqueras que pagamos as nosas cuotas, todo no que participemos somos unha socia máis. O único que facemos é dedicar un tempo, por dedicarlo ás mulleres, para poder ter un encontro como tivemos o outro día. Infinidade de actividades continuas ao longo da súa traxectoria e un exemplo desa filosofía é un proxecto que González lembra sempre con especial cariño, un fito que cree que foi unha das cousas que fixo que o colectivo fose crecendo de xeito progresivo. Que cando a asociación empezou a crecer de verdad, foi cando tomamos unha iniciativa de dicir, bueno, vamos a ver, as mulleres do rural estamos discriminadas en todos os sentidos, porque botamos a porta fora e o único que vemos son ou vacas ou, bueno, o que hai no mundo rural. Entón dixemos, nin temos opción de ir a unha peluquería, nin de ir a un cine, nin de salir a comprar. Entón dixemos, é porque non nos xuntamos e facemos o carné de conducir. Eu en concreto tiña 59 anos, de 45 ou 44, todas para arriba, hasta máis de 60. E fixemos o carné de conducir 30 mulleres rurales. Foron a un congreso a Murcia, e entonces aí conseguín, falando coas persoas e tal, pois conseguín que nos cofinanciaran o que era toda a parte teórica, o que conleva o psicotécnico e todo iso, máis 20 prácticas de coche. Que despois, a mí, por exemplo, que tiña 59 anos, agora xa me vou jubilar dentro de 2 meses, costoume. Eu penso que nos deu unha independencia total. Eso foi, eu penso, que o logro máis grande, a parte de muchísimos, porque viaxamos, pois que había moitas mulleres que non sabíamos nin que a provincia de Lugo tiña costa. Pois a través do quilómetro cero da Diputación fixemos 3 viaxes maravillosos, a Ribadeo, a Ciafoz e por aí. Bueno, iso estaba moi ben porque deu-nos a conocer o que era a gastronomía e o que era a costa da nosa provincia. Na reunión do pasado venres, na que estivo como convidada a deputada socialista Pilar García Porto, fixeron balance anual, dando conta dos gastos e a tesourería, baseada fundamentalmente nas cotas das socias. E a asociación agora, cando xa tiñamos un tope así que nos parecía, bueno, pois este diñeiro agora, como a cena é un acto onde poden participar todas, pois vamos facer que pagamos a cena. Ningunha socia, as invitadas sí que tuveron que pagar, pero que son as socias, ningunha socia tuvo que pagar a cena. Entonces, eu penso que administramos moi ben o diñeiro
o diñeiro de todas. Tamén fixemos un viaxe a Asturias neste ano, no ano pasado, pero no que conleva de ano a ano cando se fan os balances. Fixemos un viaxe a Asturias, fixemos un viaxe a Fátima, que tamén a asociación, fomos 3 días a Asturias, donde a asociación tamén aportou, pois as mulleres só aportaron 50 euros, e o resto aportou na asociación. E, bueno, donde podamos participar todas, sempre tratamos de utilizar os recursos que temos. Por diante quedanlle aínda moitas actividades, algunha delas moi demandada e que terá inicio a moi curto prazo. Pois a través da Diputación, eu como che digo, sempre onde podo ir tocando, pois vou abrindo portas. Entonces agora, co Centro de Arte e Diseño da Diputación de Lugo, pois concederonnos unha serie de cursos. Poden ser de tapicería, de restauración, de reciclaxe de roupas, agora precisamente o que vamos facer, porque é o máis demandado, dado a época do ano que é, pois é un de cremas e xabóns naturales, porque sabes que hai moitas alergias e a persoas, sobre todo, que sufriron quimioterapias e todo, pois teñen alergias aos produtos químicos. Entonces vamos facer este curso que nos pareceu moi interesante, porque é todo con medios naturales. Farémolo, a ver, eu penso, aquí no Concello, que o alcalde Preso, si é verdad, que sempre está disposto a cedernos as aulas, e onde estamos facendo, porque facemos de cociña, bueno, de moitas cousas. Entonces tamén deixannos sempre unha asociación de veciños de Casares, pois tamén cando son os de cociña e eso sempre nos ceden o local, que xa fixemos 2 de cociña, e fixemos de restauración, fixemos de... temos un moi importantísimo, porque algunhas das mulleres xa están traballando a consecuencia do ciclo ese que fixemos. Temos 550 e pico horas da lei de dependencia, 30 e pico mulleres da asociación, e moitas delas xa están traballando en residencias, pois a través do que fixeron na asociación. Esperemos que a maioría o podan facer, a ver se damos conseguido esa residencia famosa de Carballedo, que non damos chegado a ela, pero sobre todo para que as nosas mulleres pois podan estar traballando aí e utilizar o que si levamos formados e aprendendo durante este tempo. Algunha das iniciativas que tiveron mellor acollida ou foron máis demandadas polas mulleres rurais son, por exemplo, os cursos de benestar animal e o de aplicación de fitosanitarios, moi relacionados coa súa actividade nas explotacións agrogandeiras. Pero as novas tecnoloxías e o acceso á información é outra das teimas do colectivo, que a través do Plan Satelízate, tamén do organismo provincial, foron moitas as que dende a plataforma da asociación puideron ter acceso a internet vía satélite. Actualmente reciben día a día e durante 3 meses a prensa diaria de forma gratuita. As cousas teñen mudado moito no rural e na actividade agraria nos últimos tempos, pero hai certas problemáticas que seguen a estar aí, segundo a presidenta da asociación, e as mulleres do campo seguen a ter moitas demandas. As mulleres rurales, eu penso que o ocio, sobre todo eses momentos de ocio, por eso estas reunións que temos nós é acollidas, porque hai moi pouca relación, estar sempre nun medio, a ver, do establo á casa. Na casa que te encontras? Pois que tens que seguir traballando, que é outra xornada de traballo, é moi completa, entonces o único que tens é cuidar aos enfermos, estar atento aos fillos, aos maridos, e logo granxa outra vez. Entón, nós o que tratamos é de todo eso, aunque si cambiaron as cousas, pero o traballo sigue existindo. E ao establo hai que atendelo. E aí, e as mulleres somos as que levamos sempre os ordeños, que é a cousa máis complicada e onde hai que ter máis paciencia. Entón, nós o que tratamos é de que ise pouco máis de tempo, porque si é verdad que se mecanizou e industrializouse máis as cousas, pois hai unhas salas de ordeño que xa non son as de antes, pois ise tempo libre que teñen a maiores ou que se quitou por a novas tecnoloxías, pois de que podamos invertir formándonos e divertíndonos. Divertíndose tanto como fixeron na reunión do venres nun restaurante da Barrela. A música e o baile prolongáronse ata as 4 da madrugada, unha oportunidade inmellorable de relacionarse e compartir experiencias.